A Xunta aproba o proxecto de lei de mellora da xestión do ciclo integral da auga a través del por asa disposición dos concellos un sistema voluntario que garanta unha prestación de servizos profesionais e de calidade. O Goberno galego impulsa a lei de mellora da xestión do ciclo integral da auga para ofrecer solucións e mellorar a calidade das augas ademais de dar resposta ás demandas persistentes de axuda por parte dos municipios á hora de exercer as súas responsabilidades sobre a xestión da auga. No día de maña, no Consello de Asunta, aprobaremos o proxecto de lei de mellora ao ciclo integral da auga. Eu agardo que con ese mesmo fervor e entusiasmo apoie, Se quere eliminar vertidos, se quere avanzar, a axudar aos concellos que son os que teñen as competencias e mellorar o saneamento en consecuencia á calidade das augas, eu agardo que co mesmo entusiasmo crease así un marco normativo para acabar unha mellor xestión das infraestructuras de abastecemento e saneamento e uns servizos de calidade en todos os concellos de Galicia, buscando un uso racional dos recursos hídricos, o aforro de auga e a optimización do funcionamento das redes de saneamento co fin de mellorar a depuración das augas residuais e prever a contaminación. A Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, Etel Vázquez, destacou o Plan de Control de Vertidos, que permitiu a redución dos mesmos na comunidade. A baixada paulatina constante foi clara. Están aí os datos. 40% no ano 2010... 27% no ano 2015, 15% no ano 2021. Por lo tanto, baixada dos vertidos contaminantes de forma progresiva, paulatina, nos últimos anos. Se queremos que ese 15% pase o 0%, por suposto, pero hai que asudar aos concellos en materia de sanamento e depuración para conseguilo. E temos que traballar as administracións públicas todas xuntas.